Bloque Nacionalista Galego. Estánse xogando a maioría precisamente... A quenda de actos políticos de campaña en Chantada foi inaugurada polo Bloque Nacionalista Galego. Nun encontro celebrado este domingo na Casa Sindical, a cabeza de lista por Lugo, Olaya Rodil, relatou propostas de interese para a comarca dentro do proxecto dos nacionalistas pros vindeiros 4 anos. A política en materia enerxética foi un dos temas do acto, nunha zona na que, segundo o candidato Andrés Sánchez Lavandeira, puido ter sido central con certas medidas do goberno autonómico. Estou pensando agora no concurso eólico que podía dar un impulso moi forte á economía chantadina. Esa é a nosa alternativa. Rodil botou a vista sobre a central de Belesar para falar precisamente das alternativas nesta materia. Necesitamos que volva a ser de xestión pública os espazos como Belesar ou como Portomarín. Necesitamos que sexa o Goberno galego e a Xunta de Galiza, a Administración Pública, ao fin e ao cabo, todas as galegas e todos os galegos, os que xestionemos eses recursos e, o máis importante, os que nos beneficiemos pois da produción, neste caso, de enerxía eléctrica e dos beneficios económicos que a súa venda reporta. Nos temos que padecer, porque nos obrigaron durante a ditadura franquista, temos que padecer os prexuizos ecolóxicos da produción desa enerxía. Unha vez que iso se instalou aí, non poderíamos, pero creo que non sería a mellor saída dinamitalo. Esa sería unha posibilidade, pero entendemos que unha vez que esa infraestructura se crea, o que necesitamos é aproveitar a súa existencia e, sobre todo, aquilo que xera a súa actividade. Falábamos desa enerxía eléctrica, poderíamos falar, como xa fixeron André Ledo, da enerxía eólica e de outros moitos recursos cos que conta este país. A pesar do que se nos quixo facer crer durante moitísimo tempo de que non tiñamos capacidade, de que non tiñamos recursos, que se non fose polo diñeiro que viña do Estado non seríamos capaces de sair adiante, iso non era verdade. Non era verdade nin o é hoxe. Cal é o problema? Que nos entregamos os nosos impostos, que é a maneira que temos de redistribuir a riqueza, entregamos os nosos impostos a Madrid e Madrid manda de volta o que considera que necesitamos, sobre todo pola vía da construción de infraestructuras. Eu creo que aquí en Chantada ou en calquera comarca ou localidade desta circunscripción sabemos ben que as infraestructuras son moi deficientes. O Galtren e outras ideas para a modernización do ferrocarril son algunhas das bases para a mellora da calidade de vida no rural que propoñen dende o BNG. O que necesitamos é pensar desde a perspectiva galega, coñecendo a nosa realidade social, a nosa realidade demográfica, cales son os servizos que necesitamos e, sobre todo, onde deberían estar localizados. Estou pensando en centros de día, en atención ao fogar, por exemplo, que foron, ademais, progresivamente desmantelados por parte do Partido Popular na Xunta de Galiza. Nos últimos anos, ademais, recortouse absolutamente todo e obrigouse as traballadoras e os traballadores a pagar cada vez máis. Primeiro, co repagamento nos medicamentos, é que a Seguridade Social non dá feito. Iso era unha falacia de novo, porque parecía que non sei que íbamos ao médico e salíanos gratis, cando en realidade somos as traballadoras e os traballadores os que pagamos eses servicios públicos. O responsable do BNG taboadese tamén integrado nesta candidatura, Xosé Antón Ledo, fixo alusión aos 4 anos de penurias e recortes e criticou que o Goberno Popular esquece no seu programa, dixo, temas fundamentais pro rural e para esta comarca. Do tema do viño e de outros sectores non se fala nada, do despoboamento non se fala nada. É dicir, queda todo reducido a eso. Entón, unha de dúas, ou non ven o que pasa no rural, ou queren agochalo aos ollos da xente. Olaya Rodil falou dun futuro que deixa atrás a dereita, capitaneado pola candidata á presidencia da Xunta, Ana Pontón, despois dos comicios do 25 de setembro. Parece que chegaron onte, pero en realidade levan gobernando este país 7 anos e medio, case 8. Temos a oportunidade de pasar esa páxina, de pechar ese capítulo e abrir un capítulo novo. Comezar a construir unha realidade diferente, xusta, equitativa e solidaria tamén, na que non quede atrás ninguén, porque viva na montaña de Lugo ou nunha comarca do rural ou simplemente na capital da provincia. Eu creo que somos capaces de facelo por nós mesmas, que o devamos demostrando, ademais, históricamente. Fomos capaces de xerar riqueza en calquera parte do mundo e de volver para a nosa terra e seguir producindo e xerando riqueza no noso país.
Para iso é necesario que o 25 de setembro depositemos na urna a papeleta do Bloque Nacionalista Galego, que confiemos nas nosas propias capacidades.